Boa tarde, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe na presentación do libro de Pablo Pesado, e sobre todo sabendo que hai ese grande evento futbolístico acontecendo, bueno, dentro dun anaco, así que moitísimas grazas pola vosa compañía, polo voso interese. Eu, como responsable da colección de ensaio crítico galego do Instituto Clara Corbelle de Estudos Críticos Galegos, que publicamos en parcería coa editorial Laio Vento, teño o placer de presentar hoxe o segundo libro desta colección. A nosa idea é publicar un o ano, máis nada, para tamén dese xeito, bueno, medirmos as nosas forzas. Como digo, o libro do Pablo Pesado é a segunda entrega desta colección. Eu tiven o privilexio de ler un primeiro rascuño deste libro que era ben máis longo, era unha tese doutoral dunhas 300 páxinas, o sea que este libro é un traballo inxente de escrita e de pensamento, mais tamén é un traballo de recortar, non? Que tamén é un traballo intelectual arduo e duro moitas veces. Trátase, ao meu ver, dun libro especialmente relevante para todas aquelas persoas que estamos interesadas na hermenéutica política da cultura, é dicir, nas relacións entre literatura, cinema, imaginarios culturais e dinámicas de poder. O libro de Pablo participa de cheo neste eido, centrándose nun imaginario cultural sobre a Galiza, un imaginario particular do que imos a falar hoxe. Cantas veces temos visto ou escoitado esa ecuación entre a Galiza é unha terra de maxia, unha terra de fantasía, como se na Galiza a fantasía simplemente brotase da terra, non? Como se o extraordinario fose aquí unha condición natural, ancestral, inevitable. Mais que acontece ou que pasaría se esa idea tan seductora, de certo, non fose unha herdanza milenaria, senón unha construción cultural moi precisa, situada no tempo, mediada por intereses concretos e profundamente política? A partir desta pregunta incómoda, arrinca Depósitos de ancestralidade, o libro que presentamos hoxe. E neste ensaio Pablo Pesado propón unha viaxe de deconstrucción histórica que nos obriga a mirar de outro xeito o chamado realismo máxico galego. Lonxe de asumilo ou comodificalo como unha esencia propia, o libro móstranos como este modelo foi importado, reinterpretado e funcionalizado dentro do sistema literario español nun contexto moi específico. Por unha banda, a ansiedade que provocou o boom latinoamericano nos anos 60 e a necesidade urxente dentro do sistema cultural español daquela altura de atopar ou de dar cun 100 años de soledad propio, e por outra banda, a ansiedade provocada asemade pola modernización política do galeguismo na altura dos 60 tamén e arredor, pois, da tese autodeterminista e anticolonial para Galiza. O concepto central que articula o libro é o que xa aparece formulado desde o título, como podedes ver, o concepto de depósitos de ancestralidade. Esta idea enténdese no libro de Pablo como un mecanismo polo cal unha cultura subalterna, neste caso a galega, é convertida nun reservorio da diferenza, nunha mina de exotismo, se queredes, dispoñible para funcións mercantilistas, extractivas e políticas particulares. Desde aí, o libro analiza con precisión como a Galiza foi construída como un outro interno, primitivo e idealizado. Ao adentrarse, ademais, con pormenor na década dos 80, o ensaio do Pablo mostra como o imaginario do realismo máxico galego se converteu nun modelo hexemónico de narrativa galega durante a primeira etapa do período autonómico, en sintonía cun determinado proxecto político e cultural, pois, do que se chamaba España das Autonomías ou a chamada Nación de Nacións ou o que hoxe en día se presenta como a España diversa, coas súas correspondentes linguaxes culturais e literarias. Porque a vixencia de Depósitos de ancestralidade creemos que, ou eu persoalmente creo, que se fai evidente aínda. Hoxe en día, e se miramos o noso redor, no momento contemporáneo estamos asistindo a unha nova proliferación de imaginarios máxicos, tanto na literatura como no cinema, tanto en obras galegas como tamén en relatos sobre a Galiza que se producen dende fora. E atopamos moitas veces como unha especie de estética, de gramática moi recoñecible, moi similar todo o tempo, non? A irrupción do sobrenatural ou do misterioso xa, pois, nas primeiras páxinas de certas obras ou nas primeiras escenas, as representacións primitivistas de poboacións rurais galegas, por exemplo, como se estivesen fora da historia, etc. E por veces tamén unha capa de relectura feminista de certos valores ou narrativas sociais, o tempo que desaparece prácticamente calquera trazo explícito de conflicto nacional. Unha Galiza máxica, en definitiva, turística e pacificada. A lectura que propón Palo Pesado obríganos así a preguntarnos se unha parte significativa da produción cultural galega non acabou por fundirse completamente cos imaginarios exóxenos do realismo máxico galego que este libro analiza. Destaco o termo exóxeno para referirmos ao imaginario do realismo máxico galego, porque unha das hipóteses centrais do libro de Pablo é que este imaginario se construiu nunha especie de relación dialéctica entre instancias galegas e españolas ou estatais. A hipótese que se desenvolve en libros como o de Manuel Forcadela, que nos acompaña hoxe tamén, A mecánica da maxia, ficción e ideoloxía en Álvaro Cunqueiro, é diferente, é unha hipótese diferente a respecto do realismo máxico galego, e por iso nos pareceu que a conversa entre ambos tería especial valor. Antes de dar paso a súa conversa, permitídeme entón que diga unhas breves palabras sobre eles dous. Pablo Pesado é doutor en Estudos de Literatura e de Cultura pola Universidade de Santiago de Compostela, é autor do ensaio que celebramos hoxe, máis tamén da novela Gastrulación, publicada por Boadicea no 2023. E ademais tamén destacar que desenvolve un importantísimo labor editorial e intelectual como responsable de publicacións do Instituto Clara Corbelle de Estudos Críticos Galegos, nomeadamente a nosa revista monográfica anual. Temos tamén o privilexio de contar hoxe para conducir o diálogo co autor con Manuel Forcadela, profesor da Facultade de Filoloxía da Universidade de Vigo, escritor, poeta e un dos máis importantes especialistas en estudos literarios galegos. Entre as súas obras de ensaio destacan títulos imprescindíveis como Dama Saudade, O Cabaleiro Sombra, A Árbore de Kant ou, moi especialmente para o libro que hoxe presentamos, como dixen antes, A mecánica da maxia, ficción e ideoloxía en Álvaro Cunqueiro. Un traballo fundamental para o propio estudo desenvolvido por Pablo Pesado, e por eso queremos agradecerlle moi sinceramente que aceptase o noso convite para acompañarnos hoxe e conducir esta conversa. Quero rematar expresando tamén o noso agradecemento moi fondo á Librería Cartabón, que é un auténtico piar da cultura crítica da cidade de Vigo, por acollernos sempre con tanto agarimo, por seguir sendo un espazo vivo para o pensamento, para o debate e para os libros. Moitas grazas. Moi ben. Boa tarde, noite. Bo serán. En primeiro lugar, bueno, o meu agradecemento obviamente a Elena e a Pablo polo seu convite para estar aquí, por suposto a todos vostedes por estaren aquí, obviamente tamén a Librería Cartabón. A mí o que me gustaría facer neste acto non é tanto un discurso máis ou menos monologal meu arredor deste libro, que, en fin, podería facelo, podería vos ler, pois, todo o que teño aquí escrito e cumprir co requisito, non? Pero realmente o que me interesaba era establecer un diálogo, porque non só Pablo, sino tamén Elena, creo que son persoas intelectualmente moi dotadas, coas que realmente humildemente podo aprender moito. Entón, Xustamente creo que deste contraste de pareceres, non estamos de acordo en todo, hai moitas cousas que habría que matizar, que en fin, que darlle unha volta, tanto desde a miña perspectiva como creo que a deles tamén. Entón, o que cabería sería facer unha especie de diálogo no que máis ou menos para empezar, para ir collendo un poquiño de axilidade no discurso, na locución, e a partir de aí logo xa iremos entrando en debate, por suposto, coa participación do público que pode tamén optar por facer preguntas ou, pues, expresar, se é o caso, a súa opinión ao respecto. A min interesaríame moito traballar sobre unha idea. A idea, eu, lendo o libro, entendo que hai unha vontade de definir o que desde o punto de vista de Bakhtin ou de Kristeva se podría chamar un ideoloxema. É dicir, como se construe esa especie de fantasía que sería o realismo máxico e como iso de alguna maneira chega a ser unha fantasía que pretende nun momento dado abranxer, diríamos, a totalidade da esencia, palabra que poñemos aquí entre aspas, porque logo haberá que falar moito disto, de Galicia. Entón, eu creo que aquí este ideoloxema estaría de alguna maneira en xogo cunha idea que a mí me interesa moito, que é a idea de Bourdieu, que é un dos autores que manexa Pablo no seu discurso, que ao falar de ideoloxía borra esta palabra e sustitúa por dúas palabras, unha palabra que é a palabra doxa, que sería máis ou menos a opinión, digamos, racional, fundada, asentada xa simbólicamente na linguaxe, e a palabra habitus, que viría sendo, pois iso, un hábito, algo que se induce nas persoas, na poboación, dun xeito, diríamos, non necesariamente inconsciente, pero sí moi vinculado, diríamos, a aspectos que teñen que ver co non pensar. Entón, a partir dese hábito, ocorreuseme seguramente unha expresión que pode ser máis ou menos afortunada, que sería máis que usar a deconstrucción, que xa está unha palabra moi, moi, moi manida, usar a palabra habitar, habitar a fantasía e deshabitar a fantasía, non? É dicir, de que maneira esta fantasía que se nos ofrece, que é unha fantasía obviamente construída histórica e culturalmente, é unha fantasía habitada, en a medida en que é habitada, tamén é unha fantasía que podría ser deshabitada. Eh? Entón, entendo que tanto Pablo como a min levamos, bueno, tempo dándolle voltas a esta deshabitación, porque consideramos que esa habitación da fantasía levada a cabo, pois, por nosos escritores e de alguna maneira vendida como unha especie de expediente máxico, vaya a redundancia, que xustifica por completo a nosa diferenza, bueno, pois sería un método compartido que nos levaría, diríamos, bueno, A tecer toda esta rede de especulacións e opinións, etc. Bueno, entón, eu simplemente gustaríame, para ir rompendo o xeo, preguntarlle a Pablo de onde lle sai esta especie de leitmotiv de centrarse nestes dous significantes, non? Dominantes, non? Que son, por un lado, o realismo máxico. Esa palabra. Obrigado, Manuel. Bon, quero comezar tamén, antes de entrar no debate, pois tamén agradecendo, como as compañeras de mesa, a vosa asistencia, especialmente tendo que competir cun evento deportivo tan importante, a Cartabón por nos acoller e especialmente de novo Manuel por algo que vou comentar a continuación e que é a resposta a súa pregunta, non? Porque se a pregunta é de onde sae esta idea de me centrar no realismo máxico, en gran medida deshabitar a maxia do realismo. En gran medida foi lendo o teu libro. Por reconstruir un pouco a escena fundacional que deu lugar a este libro, que inicialmente era unha tese de doutoramento, non? Pois eu a miña tese dirixiuna Arturo Casas na Universidade de Santiago de Compostela, mas eu estaba vivindo en Barcelona nese momento. Era un momento así, un pouco de confusión, como é sempre o inicio das teses, en que un vai lendo dos repertorios bibliográficos moi diferentes, vendo a ver se encontra algunha combinación que dé acerto, non? Esa combinación efectivamente deu cando lin A mecánica da maxia, ao mesmo tempo que estaba lendo tamén A Galiza un pobo sentimental, varios estudos sobre nacionalismo, algo de realismo máxico internacional tamén, e foi unha combinación de itinerarios bibliográficos que nese momento permitiu, bueno, que se articulase unha hipótese, non? Porque eu, tal vez isto encaixe co que denominas habitar a maxia, ou tal vez non, se non é así, intento precisar, mas eu non estaba buscando nin o fantástico, nin os xéneros, os subxéneros relacionados coa maxia como un tema de tese. Eu, inicialmente, o que me interesaba era estudar os intelectuais como axentes da mudanza política. Decidí a traballar sobre Torrente Ballester porque coñecía moi ben a súa obra, porque son de Ferrol, nas casas de Ferrol, sobre todo nas casas dos nacidos nos 60, hai moitas obras de Torrente, é algo que unha cuestión demográfica, non? Entón eu coñecía ben a súa obra. Nese momento era un momento moi ferriniano da miña vida, entón tamén tiña moitas obras de Ferrín a man. E bueno, a base de dialogar con eses textos apareceu ese elemento común que era, pues, o fantástico e como focalo, non? Mais, digamos, eu non estaba nun momento de habitación da maxia, a fantasía tampouco, diría, recuperando a noción de hábitos, non? Isto que Bourdieu denomina sistema de disposicións, estrutura, estruturante, non? Estaba no meu hábitus, estaba no meu conxunto de repertorios, os que me criara cando era máis cativo. A fantasía tivera un lugar forte na miña educación literaria, mas algo que estivera silenciado durante moitas décadas, non era un tema que me interesase. Ata que de repente, pois, lendo, como che digo, a mecánica da maxia, vin un camiño posible, non? Aquí hai unha hipótese que pode configurar certos camiños de lectura e de discusión en algúns puntos, como dicías. Non sei se estou respondendo de toda a pregunta, mas tal vez a partir de aí podo precisar un poquiño máis. Vamos a ver. Moi agradecido por todo o que me afecta das túas palabras. Vamos a ver, eu empezaría a discrepar do teu libro, un pouco para animar isto un poquito. Está ben, está ben. Vamos a ver, en primeiro lugar, esa declaración de Cunqueiro cando lle falan de García Márquez e entón el di, por certo, que hai un artigo, se remexedes un pouquiño na hemeroteca del País, hai un artigo maravilloso de García Márquez sobre Cunqueiro que, bueno, non sei de cando, pero lembro lelo, mesmo creo que está perdido por aí algún disco duro dos ordenadores varios que existiron na miña vida. Entón, Pregúntanlle que opina disto tal e el di: Eu fun antes, non? Fun e fíxeno antes". Teñamos en conta que o libro de García Márquez é dos anos 60 e pico, 67, me parece, e Cunqueiro é do 55, o Merlín. Entón, unha das hipóteses das que traballa este libro, que me parece, bueno, moi atinada, pero é situar o concepto de Alejo Carpentier, o Real Maravilloso, que é o primeiro libro de Alejo, é do ano 49, se non me equivoco, se chama El reino deste mundo, e conta a historia dunha viaxe por Haití que realizou nos anos 43. É dicir, por tanto, hai unha. Ben, entón, simplemente para entrar en debate, eu creo que non é o mesmo o real maravilloso de Carpentier que o realismo máxico. É dicir, eu creo que son dúas cousas distintas. En primeiro lugar, porque Carpentier fala, cando define no prólogo dese libro do ano 49 o que é o real maravilloso, di que o primeiro é a fe. En segundo lugar, a paisaxe. En terceiro lugar, a paisanaxe. E despois a historia. E en cuarto lugar, a mitoloxía viva. ¿No? Entón, claro, eu creo que ese real, en primeiro lugar, fixemos unha cousa: o real maravilloso, o sustantivo é o real, eh?, que o adxetivo é maravilloso, mentres que no realismo máxico o adxetivo é realismo e o adxetivo é máxico. Que quere decir con isto? Bueno, eu creo que basicamente vamos a ver como podría expresar esta idea. Eu creo que basicamente o que distingue a ambos os dous, digamos, as dúas actitudes serían basicamente o feito de que Carpentier o que propón é, diríamos, unha como podería dicilo, unha lectura do real, un real que se articula a partir dun sentido provocado pola fe. Mentres que no caso en o que ten lugar, para mí isto é fundamental, a historia. Mentres que en Cunqueiro, desde o principio, o que vemos é xustamente iso. Hai como unha especie de dimisión da historia. Non hai historia. Merlín é un mago, palabra tamén moi importante, porque fixádevos que si a fe é un querer, querer dicir, eh?, o querer sentir, ou querer o que sexa, entender, no caso do mago, esa palabra máxica que, bueno, que ven desde o indoeuropeo, ese mag da raíz, realmente o que quere decir poder. Eh? Mesmo haberá etimólogos que poñan en contacto con outras palabras semellantes. Estaba pensando no may do might, no?, do inglés, ese tipo de cousas. Entón, quero dicir, isto levado a un análise así narratolóxica, sitúanos nun aspecto que a mí me parece fundamental, que creo que é a clave de todo este tinglado, que é a fusión do conflito entre digamos, vontade e contingencia. É dicir, o mago é aquel que converte a contingencia en vontade. Explícome. Mentres que na fe o que operaría sería un milagre, é dicir, un engano, unha miraxe, que dirían os portugueses, que nos separaría directamente que diríamos, sería un mirar sen ver, ¿no? Pero un efecto, diríamos, de querer, non de poder. Entón, isto desde o punto de vista da narratoloxía, bueno, logo xa falaremos deste tema, pois é moi distinto, é dicir, porque digamos, o vector que une o suxeito co obxecto, que é un vector de querer, de desexo, é radicalmente distinto do vector que une o agresor do axudante, que si é un vector de poder, de conflito de poder, ¿no? Entón, eu creo que iso é moi significativo como lectura política aplicada ao tempo político, porque obviamente este é unha das miñas teimas, o que está facendo Cunqueiro dun xeito seguramente moi sutil é artellar unha especie de vinganza contra o vivido e contra o tempo que lle tocou vivir, que é basicamente a guerra e o fascismo, non? Entón, ese xogo, desde a miña perspectiva, é determinante. Entón, bueno, cedo a palabra aquí ao autor, que é o que ten que falar. Eu, conforme estabas falando, non? Dicías isto de imos entrar así en polémica, pero eu a verdade é que son unha persoa tan fácil de convencer que case nunca establezo polémica, non? Porque case sempre estou de acordo. É para animar un pouco. Sei, pero pensaba mentres falabas que iso, que no fondo coincido na maior parte do que dis, non? Por exemplo, non, na cuestión da diferenza entre o real maravilloso e o realismo máxico, ou sexa, que entendamos o realismo máxico como especificamente o que surxiu na América Latina alrededor do boom, sexa que entendamos unha corrente internacional de que Cunqueiro faría parte. Eu non só estou de acordo en que non son o mesmo, senón que diría que incluso internamente é unha corrente inconsistente por completo, non? Se ti te pos a analizar as obras efectivamente de maneira, bueno, mediante instrumentos narratolóxicos, digamos, é moi difícil de sistematizar. Ese é o gran problema que encontrou a análise narratolóxica pura dese tipo de correntes que intentaban facer un repertorio de características e a pouco que lías un libro máis xa non valían as características. E históricamente, conforme novos libros van sendo lidos como realismo máxico, hoxe en día especialmente, pois esas características non parecen chegar, non? Entón eu penso que esa inconsistencia é incluso casi o máis característico do realismo máxico como tal, e que separa o realismo maravilloso da corrente, máis tamén as distintas vagas que se foron sumando, non? Entón, é certo que tal vez o libro non foca tanto isto, porque é un aspecto metodolóxico que procurei que, bueno, ficase máis, digamos, detrás do pano de fundo, que non se visen esas costuras que nun traballo máis académico tes que ensinar, mas a miña idea era comprender o realismo máxico non como unha corrente, efectivamente, como un conxunto de características empregadas por unha serie de autorías, senón como un modelo de recepción que foi empregado, que foi empregado, non, que estivo disponible para os distintos públicos que foron recibindo o realismo máxico, non? Como se entendeu en cada momento bueno, que era o realismo máxico. Entón, esa saída, entender por realismo máxico non aquilo que son as obras, senón o sentido común, a doxa, efectivamente, do realismo máxico en cada momento, permitíame contornar esas críticas que eu efectivamente vía, non? Era moi difícil ter un obxecto unificado, isto é o realismo máxico, e por iso preferín traballar coa visión xeral do realismo máxico. E isto é importante, por exemplo, para coñecer o que para coñecer non, para comprender o que apuntas con toda a razón de que na lista de características que daba Carpentier no prólogo, pois a cuestión étnica, que é analizada con máis detemento no prólogo, pois é unha máis entre elas, non? Pero a realidade é que a recepción pública, sobre todo a que lle chega a Carpentier cando se populariza xa varias décadas despois internacionalmente, só foca a cuestión étnica. Nos artigos, quer académicos, quer publicísticos, nos distintos xornais sobre a súa obra, non se apunta a cuestión paisaxística, por exemplo, tampouco especialmente histórica, aínda que algo máis, senón a cuestión dos indígenas. Non? Entón, o realismo máxico para min, o obxecto que eu quería tratar, é máis esa criatura que xorde cando as obras orixinais, que por certo tiñan unha polaridade política, é certo que exotista, mas tamén cun compromiso en moitos casos directamente marxista, todo iso esvaécese e quedamos cun obxecto popularizado, un sentido común, que circula, ao meu parecer, como mercadorías. Non? Entón, eu penso que esta visión un pouco nominalista dos xéneros axuda, non sei se entender as propias obras, senón a entender a súa circulación, que é o que a min me interesaba máis cando fixen o estudo. Entón, nese sentido, está a cuestión de como interpretar a Cunqueiro, non? Que é unha cuestión na que tal vez podería discordar, mais creo que me faltan elementos para poderlo facer directamente, porque sobre todo de Cunqueiro o que me interesou estudar era a imaxe que el construíu nas entrevistas, máis que as entrevistas tamén quixeron construir del, porque cando as lees moitas veces está moi claro que queren facer a entrevista, que queren facer as entrevistas del, e como el hai veces que se deixa, outras di: "Non me gusta moito en que me estou convertendo". E se un ve todas esas entrevistas ao longo do tempo, parece claro que cada vez está máis descontento co Cunqueiro público, non? Co Cunqueiro que se fixo especialmente desde a esfera pública estatal. Mais o certo é que ese Cunqueiro que lendo as obras ten moitas máis arestas, cando un le unha parte importante da produción crítica sobre el, é un Cunqueiro moi simplificado e moi dignificado. Eu creo que aquí entra ben esa cuestión da diverxencia entre realidade e poder, non? Entre o milagre e o acto propiamente máxico bueno, da vontade de evocar a natureza e obrigala a someterse a vontade máxica. Na propia literatura sobre Cunqueiro, o que principalmente se destaca é Cunqueiro como unha sorte de testemunho étnico. El é que mellor representa o que é a galeguidade popular, non? Iso falaremos. Eu creo que é unha cuestión que está moi presente aí. Que na obra non estea tan presente, eu non estou certo se discordo. Non sei, creo que poderían entenderse obras como Merlín e Familia como obras que conteñen distintos vectores interpretativos, porque tamén Cunqueiro estaba en posicións de campo diferentes, estaba en varios campos ao mesmo tempo e en cada campo estaba xogando batallas diferentes, non? Entón eu penso que iso está, mas creo que tamén hai outras estrategias, outras liñas de significación diferentes que se van a acentuar máis co tempo. Penso na triloxía dos chamados retratos, semblanzas, non? Onde esa cuestión penso que está moito máis, bueno, máis punxente, porque tamén o público español estaba prestando moita máis atención. Creo que Merlín en Familia ten unha interpretación máis política porque o seu público tamén é máis galego, non tiña ese público español posible, esa posibilidade dun grande suceso como tería despois. Non sei como ves. Vamos ver. Eu creo que habería tres modos de, na miña humilde opinión, de entender todo este tinglado do realismo máxico. Non o galego, sino universalmente, non? Mundialmente. A primeira sería o que podríamos chamar a posición poscolonial. A segunda, que podría ser, que eu creo que é moi importante, que sería a posición post-étnica. E a terceira, diríamos a posición que é algo que tamén comparte, diríamos, a antropoloxía, diríamos, filosófica, pero, bueno, que sería a posición, diríamos, filosófica. Neste sentido, a pregunta sería: e Cunqueiro onde está? Pois o curioso é que Cunqueiro está nas tres. É dicir, hai un Cunqueiro que é, diríamos, poscolonial, hai un Cunqueiro que é posétnico e hai un Cunqueiro que é simplemente un filósofo amigo de Celestino Fernández de la Vega, de Ramón Piñeiro, por exemplo, e que se permite, de alguna maneira, aventurarse nun tipo de ficción na que o mito se aventura a ser unha especie de disposición narrativa do pensamento racional. Entón, vou tratar de explicar todo isto porque, bueno, realmente é complicado. En primeiro lugar, claro, se nos... Que somos? Que é Galicia? Que somos os galegos? Entón, a resposta sería moi simple. É dicir, a resposta, por exemplo, que dá Deleuze, é dicir, realmente o que somos é a diferenza. E, por tanto, que pasa con Cunqueiro? Bueno, que de alguna maneira hai na parte final habería unha abolición da diferenza e, por tanto, esa abolición da diferenza sería que, en fin, de que nos vale termos mitos, historias que supostamente xustificarían o noso estar no mundo, ¿no?, como suxeitos nacionais, diríamos. Non digo que non teñamos un suxeito nacional, que non sexamos un suxeitos nacionais, pero digo nesta liña, ¿no? Por tanto, diríamos que frente a iso, O segredo do humor, Celestino Fernández de la Vega, Filosofía da saudade, Ramón Piñeiro. É dicir, que é o que están dicindo este núcleo de intelectuais de Galaxia? Bueno, pois o que están dicindo é que están buscando desesperadamente unha xustificación trascendente do ser galego. A saudade, a retranca, que máis? A ironía. A ironía, bueno, sí. O humor. Entón, que pasa? Que iso realmente funciona seguramente na busca que se percibe o principio de todo en Cunqueiro. Cando o Cunqueiro de 1947 emprende ese regreso ao galeguismo, recibe esa encomenda de Piñeiro no célebre artigo e trata de alguna maneira de acomodarse, de acomodar, diríamos, a súa ficción, o seu hábito de habitar a fantasía, non? Dese modelo, desa maneira. Pero eu creo que despois aparece xustamente o contrario. É dicir, hai un Cunqueiro que seguramente xa xoga humorísticamente cos mitos. E, de alguma maneira, este humor é unha especie de descrenza, non? Entón, bueno, este é un tema, eu non o teño resolto, pero simplemente o expoño aquí para que o sabio Pablo trate de encontrarlle un sentido. Uf, pois a verdade é que aquí está case todo, non? Hai moitas cousas das que creo que podemos tirar para fora bastantes cousas. Claro, a min a posibilidade de entender desde Deleuze e desde a diferenza a nación parece unha idea moi potente, non? De feito, é unha idea que nos últimos tempos teño pensado bastante, pensar a nación como unha territorialización da resistencia que se codifica como unha diferenza. Entón, eu penso que esa é unha posibilidade que existe, que me parece bueno, moi inspiradora para pensar o nacional hoxe en día. E Valdea chamas. Efectivamente, e Valdea ten o libro de 2012 sobre o realismo máxico, que é para mí do mellor que hai publicado sobre o tema. Claro, a cuestión coa diferenza é que é un concepto filosófico que permite agochar poderidades políticas moi diferentes que in situ, nos casos empíricos, é moi difícil diferenciar para que lado van, digamos, non? Entón, penso que isto, por exemplo, no caso do mito, é posible velo con bastante facilidade. Por un lado temos o Cunqueiro, que está a traballar o mito como parte dun proxecto galeguista de resistencia, en que están tamén, pois, o Celestino Fernández Que ven da xeración Nós. Que ven da xeración Nós, que está evidentemente en risco, toda esa tradición que ti chamas modelo romántico, que penso que é un concepto moi eficaz para ver ese tronco. E claramente iso está aí, non? Unha forma de intentar levar a cabo un discurso intelectual e filosófico serio nun contexto enormemente desfavorecedor. Mais ao mesmo tempo, e creo que isto xustifica o ollar comparativo que hai neste libro, intentar ver este tipo de fenómenos sempre en paralelo con outras unidades próximas, é que tamén en relación á recuperación do mito están todos os grandes proxectos fascistas de proxecto de literatura nacional, non? En Italia está, bueno, antes de caer o fascismo, evidentemente, está a recuperarse o mito, está a pasar tamén na Francia ocupada, está a acontecer tamén no Estado español, unha vez acaba a guerra. Torrente Ballester está moi metido aí, ten as obras teatrais bueno, sobre distintos mitos, recuperando o auto sacramental. Entón, penso que cando pensamos en Cunqueiro como fabulador de mitos, non? Aí estánse conxuntando, por un lado, unha tradición galeguista moi forte que nese momento é resistencial, é unha forma de diferenza resistencial, e ao mesmo tempo unha sintonía con outros autores próximos nalgún momento ao fascismo que ven na recuperación das grandes figuras pues, tanto das Mil unha noites no caso de Cunqueiro, pero tamén, pues, do ciclo troiano, mais tamén, pois, da mitoloxía grecolatina, non? Tamén acontece co celtismo, efectivamente, unha posibilidade de recuperar un pasado glorioso co que construir unha literatura que se opoña a ese modernismo internacional, pois, que é vicioso, que non que é intelectualista, non? Hai que volver ao mito que é entendido polas clases populares, mas ao mesmo tempo é intelectual, non? Pois o libro que ten Risco, creo que nos 60, sobre que poderíamos chamar mitocrítica, non? Que é un libro impresionante, inda que bueno, ninguén se lembra del, pois penso que ese lugar dá para ver como a diferenza e o mito tamén, de paso, é un lugar en que se agochan proxectos políticos moi diferentes que decantan en función das circunstancias próximas, non? Entón, de aí que eu insistise en prestar atención a como está sendo recibido iso, non? Porque e Cunqueiro en particular é unha persoa moi receptiva ao seu contexto, de alguna maneira creo que obras que conteñen interpretacións e interpelacións altuserianas incluso a públicos tan diferentes permiten que en función de quen escoite o asubío, digamos, de can, non? Esta idea de este asubío que só escoitan esa frecuencia un determinado animal, pois que Cunqueiro se pode aproximar a estes, a aqueles, non? Entón eu vexo esa cuestión resistencial, esa cuestión diferencial, mas ao mesmo tempo creo que hai, sí, vectores distintos, non? E isto pasa con case todos este set de ítems identitarios que mencionabas e que son os que pensamos en relación a Galiza. Pois temos o sentimento, o humor, a maxia, o romanticismo, Sí, o sentimento. Sentimento, efectivamente. E son todos fan parte de pares polares. en que o que lle toca a Galiza é aquel que representa a non universalidade, a non modernidade, a non ilustración, non? E o sentimento, pois, oponse a seriedade, a firmeza, o humor tamén a ese tipo de sentimentos varonís, masculinos, que vou contar eu tendo Elena aquí, a maxia tamén a razón, a realidade, o romanticismo, o realismo, non? Entón, penso que sempre xogamos co que tivemos, non? Tocounos a diferenza, é certo que desde as posicións dominantes tamén se xoga a diferenza, mais sempre a ese lugar, pois iso, da universalidade, da razón, e nós, bon, pois fixemos o que puidemos coa parte pobre, digamos, dos pares. Que se poden facer interpretacións menos pesimistas disto, que eses lugares son lugares de resistencia e de construcción política, non teño dúbida, eh? Feito, na primeira presentación do libro, o Arturo Casas, o director da tese, ia un pouco nesa liña, contra o meu descrédito, pero bueno, creo que esa sería unha posible resposta, non? Moi ben. Eu decía isto basicamente porque, seguindo, diríamos, a liña historicista que se percibe no ensayo, eu creo que o que distingue o realismo máxico dos 50, 60 do realismo máxico dos 80 é justamente o feito de que estamos diante, a partir dos 80, diríamos que estaríamos xa na liña post-étnica. Non se me explico. Sí, total. Por tanto, non é o mesmo. É dicir, non é o mesmo andar á procura dunha literaturalización do mito popular que logo xa, diremos, ser divino e entón xogar cos mitos e cos magos e coas maxias o meu xeito. Non? Que che parece? Claro, o sea, sí, estou completamente de acordo. De feito, eu penso que unha das formas máis interesantes de ler a traxectoria do realismo máxico maravilloso, todo ese repertorio, ese conxunto de repertorios que se produciu realmente xa desde antes, xa desde o século XIX, porque poderíamos velo como unha derivación da literatura fantástica do XIX, o que se ve claramente, sobre todo na América Latina, mas tamén despois na Galiza, é que ese post-etnicismo, digamos, esa importancia cada vez menor do indíxena como gran referente, nos facemos unha literatura que é unha mestura entre a modernidade e o indixenismo, vaise diluindo e cada vez a parte indíxena lle toca cada vez menos, porque tamén as poboacións indíxenas van sendo completamente desarticuladas, non vou dicir que completamente, pero a súa importancia demográfica cada vez é menor, as migracións a centros urbanos cada vez son maiores, van sendo asimiladas, van sendo alfabetizadas polos distintos estados da América Latina, a miúdo mediante procesos violentos, non? E penso que ese desplazamento e a codificación literaria dun proceso político, bueno, iso enormemente violento que está acontecendo como pano de fundo. E creo que a Galiza se explica por un proceso semellante, non sei se ves isto, bueno, como ves, porque dan impresión que, sobre todo nos textos de Piñeiro, de toda esa elite galeguista de Galaxia, hai unha percepción, non sei se unha percepción, pero desde logo nos usos lingüísticos que van facendo nos seus textos máis teóricos, máis de autodefinición identitaria, vese como se vai pasando dunha autoasunción de dar por feito que galegos somos todos, porque todos no fondo somos rurais, a galegos somos aqueles que conservamos, non? Sí. Que conservamos as bellas maneiras de imaginar, non? Esa idea de conservación é sinal, bueno, pois da perda do que había, se hai que conservar e que se perdeu esa homoxenidade, non? Entón, ver a evolución destas tendencias literarias na Galiza e tamén ver a asunción con tristeza dunha elite galeguista que pensaba que a Galiza debía ser aquilo, o que acontecía nas aldeas, digamos, o que modernizado, pero unha modernidade nacional, autónoma, moi agraria, bueno, o que hai que facer é conservar da maneira que poidamos, trasladalo á cultura literaria, introducilo como poidamos nas nosas vidas, non? Iso, eu penso que no material onde se explica ese posetnicismo, non? É unha reacción a unha realidade que non poden parar. Moi ben. Imos ver. Hai outra cousa que a min me interesa fundamentalmente, que é o conflicto entre identidade e alteridade. Porque nós estamos nunha tradición, e o realismo máxico de alguma maneira sería un exemplo disto, na que sempre que se trata de chegar á raíz da raíz, aparece o outro. Voume explicar. Bueno, estou citando, por suposto, a Lacan, estou citando a Rimbaud, ¿no? "Je suis l'autre", ¿no? Eu son o outro, ben. Pero é que acontece con Pondal. Pondal, cando se pon estupendo, é oceánico. Cabanillas, cando se pon estupendo, vaise a Gales a coller a espada e, en fin, o rei Artur ven dormir morrer a illa de Sálvora, non? Dicir, pero sempre está. Cunqueiro, obviamente, fálanos do celta armoricán, eh? É dicir, por tanto, este é un asunto moi curioso. Eu creo que realmente somos o outro, sempre, é inevitable, somos seres gregarios que non adquirimos a nosa identidade sen unha alteridade. Iso é evidente. Pero dubido que isto estivese moito na cabeza de Piñeiro, por exemplo, cando escribe a Filosofía da saudade. Porque ele aí sí que trata de encontrar un sentimento galaico-portugués que asente a nosa forma de estar no mundo, non? E que construa, diríamos, desde a raíz ese suxeito nacional. Entón, bueno, ese é o tema. Tamén pode, por favor, No. intervir Elena. Eu vouche facer unha confesión en relación a todo isto, que é que cando lín o teu libro pola primeira vez, eu era moi pouco lacaniano. Estaba nun momento antilacaniano, antipsicanálise. Entón era unha parte que non conseguía ver de todo. Agora estou nun momento moi lacaniano da miña vida. Estou completamente lacaniano. Entón, como que me entra moito mellor, estou moi disposto a velo neses termos tamén. E estou disposto a velo neses termos a través dunha mediación que non é moi lacaniana, que é Bloch. Porque non te referías a él, pero Forman parte dun mesmo ambiente de época. Sí. Entón é inevitable que haxa. Completamente. De feito, Bloch, con quen comeza polemizando no Principio Esperanza, é con Freud e con Jung, non? Ao final está aí ese debate de, bueno, en gran medida, de como apuntabas antes, de como entender os mitos, non? E de como entender as formas de imaginación humana. Entón, eu penso que Bloch pode mediar aí, tamén porque como Bloch nunca coñeceu a Lacan, bueno, non sei se coincidiron temporalmente, non estou certo, mas pois non hai esa oposición directa, non? Hai un texto de Méndez Ferrín que eu non lembro como se chama, que penso que na Trabe de Ouro, si está na Trabe de Ouro, que é unha especie de autopoética política de como quere ser lido en relación á introducción da materia da Bretaña, non? É un texto que, un pouco tamén por esta liña de escepticismo que tiña nese momento, non me entrou moi ben. Eu dicía: "Non, isto non é verdade, isto é unha excusa case para vender libros", non? Estou parodiando un pouco o meu pasado, pero tiña unha perspectiva bueno, iso, moi escéptica. E agora, pasado o tempo, creo que desde as ideas de Bloch, a idea de que en case todas, non todas, mas en boa parte das formas de imaginación humana, desde a literaria ata, bueno, as fantasías que un ten mentres camiña pola rúa, pensando nunha vida mellor, en que non teña que traballar tantas horas, todo isto, non? Que en todas elas hai unha semente revolucionaria, non? Hai prospeccións cara a un futuro diferente. E penso que desde esa liña Que non é directamente lacaniana, mas que pode enganchar ben, pode entenderse isto que diste vez, non? Ou polo menos eu podo entendelo mellor, que autores que inicialmente, pois, non vou poñer eu a Pondal de comunista, non? Mas que tal vez non tiñan ese tipo de expectativa revolucionaria, hoxe poidamos ler a súa concepción mitolóxica, mitográfica nesa liña. Non vexo moi ben como engrenar isto coa cuestión da saudade en Piñeiro, mas tal vez se ves algún. Contrario, el trata de encontrar a raíz da saudade. Claro, asentalo ben para que non se mova. No sentimento. Entón, o sentimento enténdese que non brota do outro, é absolutamente propio. E hai pouca futuridade aí ao mesmo tempo, non? Porque se ser galego é esa especie de cultivo do sentimento da saudade, non hai unha gran expectativa dun futuro que sexa diferente en que poidamos continuar sendo galegos, non? Sería, bueno, unha repetición desa autoridade permanente. Vamos a ver, a mí interésame moito, creo que non a citas no teu libro, pero interésame moito a perspectiva desta muller que se chamaba Ana María Spitz Metzer, que un libro moi bonito en castelán sobre Cunqueiro, chega a explicar que Merlín é Franco. É dicir, que Merlín sería a metáfora de Franco, non? Entón, claro, isto a min, por suposto, cando lín por primeira vez, chamoume moitísimo a atención. De feito, case foi un escándalo, non? Na miña conciencia. Pero logo, dándolle voltas, tratei de encontrarle certo sentido, non? O que ela dicía. Por certo que non sei, supoño que morrería. Coñecina persoalmente hai 30 ou 40 anos e non volvín saber nunca máis dela. Ben, entón, para min hai un aspecto fundamental, que é un poquiño que antes falábamos do mago, no? O mago como o poderoso, e, sobre todo, a abolición dese conflito fundamental, que xa non é un conflito, diríamos, meramente literario, se queredes, narratolóxico, sino que é realmente un conflito ontolóxico, non? Que entre o feito e o acontecemento. É dicir, entendamos por feito aquilo que se produce como resultado dunha acción que se produce como resultado dunha vontade, e un acontecemento como aquilo que sucede azarosamente, non? Entón, realmente a maxia xustamente é unha especie de poética do acontecemento, non? É dicir, de repente eu estou aquí, prodúcese un acontecemento, non? Ben, pero que pasa si ese acontecemento é inducido por unha vontade? Entón, diríamos que esa oposición dilúese, desaparece. E eu creo que esa é a clave de todo este tinglado. Entón, a clave deste tinglado que significa? Que Cunqueiro está escribindo sempre dun xeito alegórico, dunha metáfora continuada, na que de repente Pontiví Mondoñedo, a Revolución Francesa e a Guerra Civil, a Santa Compaña e a Falanxe que o ven de ter, que o leva non sei onde, e el obviamente é o sochantre, non? O poeta que canta, non? Polo baixo. Entón, eu creo que esta perspectiva é realmente moi, moi, moi interesante. A perspectiva de que Cunqueiro, de alguma maneira, fusiona tres cousas. En primeiro lugar, o realismo máxico. Non hai dúbida. Ben, a novela de compromiso. Diredes, como é posible que digas isto? Pois sí, o Sochantre é unha novela radicalmente de denuncia do fascismo. E xustamente. Se a lemos nesta liña alegórica continuada, de acordo? Dicir, porque lo que nos está contando é que ele en 1936 foi detido pola Falanxe e lle dixeron: "Mira, se queres seguir vivo, vente connosco, que te temos aí un xornaliño en Santa Marta de Ortigueira para que o dirixas", non? E logo foi pasando, foi a San Sebastián tal, e acabou facendo as editoriais, Manolo, do ABC nos anos 40, que non che digo nada. E logo resulta que o pillaron coa man na caixa e tivo que vir para Galicia de novo, que é cando empeza a escribir, diríamos, a narrativa en galego, non? Dicir, por tanto, este carácter. Bueno, e logo outra cousa fundamental. Falaba do Cunqueiro, do realismo máxico, o Cunqueiro, diríamos, de denuncia e, obviamente, eu diría o Cunqueiro existencialista. É dicir, co cal, curiosamente, nunha única persoa, nun único autor, de repente é como se fose un diamante que reflexa múltiples perspectivas, non? Bueno, non sei que opinades disto. Estou me deixando levar así pola. Falando desta interpretación alegórica en que, bueno, de Ana María Smith Metzer, en que Cunqueiro podería ser Franco, pensaba inmediatamente. No, Cunqueiro non, Merlín. Merlín, Merlín. Perdón. Pensaba inmediatamente na obra de Begoña Camaño, non? Que, Por exemplo. Que, bueno, este ano tocoume lela porque son profesor de ensino secundario de galego, e foi lectura obrigatoria, e a versión, a maneira en que. De Circe, estás falando? Non, Ah, de Morgana. De Morgana, sí, de Morgana en Esmelle. A maneira en que Begoña Camaño reconceptúa Merlín, ou sobre todo Merlín pre-Miranda, é esa liña, non? Aquel que está disposto a facer o que sexa por unha convicción moral que en gran medida é terrorífica, non? Entón, penso que eu non sei se Begoña Camaño tiña en mente esta interpretación, máis o feito de que a súa lectura levase para ese lugar, penso que é unha boa proba hermenéutica de que algo diso hai. Claro, a cuestión de a palabra compromiso cústame máis, teño que recoñecercho, porque eu asocio o compromiso a posibilidade Na escrita. dun castigo, digamos, non? Na escrita, non no comportamento, diríamos, diario, pero na escrita. E que penso xusto na obra de outro autor que está tamén moi presente neste libro, que Torrente Ballester, ten esta obra, a ver se me axudades co título, porque son terrorífico, O golpe de estado de Guadalupe Limón, que é unha novela que alegoriza, No. Non é moi boa, debo dicir, non é unha novela de moita calidade, mais é unha novela alegórica en que, bueno, alegorízase o uso de Primo de Rivera unha vez xa morto como unha sorte de caudillo fantasmal, mellor morto que vivo, vivo molestaba. Ausente. Claro. Entón, Cunqueiro no Torrente, unha vez xa feita a transición, sempre se leu a sí mesmo como un autor comprometido na época. Eu publiquei esta obra en que criticaba os abusos do franquismo. Entón, eu creo que non ler esa obra tamén como compromiso é excesivo, e con Cunqueiro pásame un pouco máis aínda. O cal eu non estou en desacordo en que sexa lexíbel políticamente. Alegoría continuada. Alegóricamente. A ficción alegórica e o mito alegórico, que tamén o manexa constantemente. É que eu penso que iso desde blog pode apañarse bastante ben, de novo, porque estou lendo blog, entón estou moi obsesionado con blog, estou todo o día con blog. E unha cousa que di moi interesante é que a nosa percepción contemporánea da alegoría está deformada en relación a cales eran os seus usos contemporáneos cando era unha das grandes modalidades significativas, non? El dicía que a idea de que a alegoría debía comprenderse de maneira clara que é unha modernez, digamos, non? Que pedirlle unha chave, unha alegoría con chave clara, que iso non estaba presente para os receptores orixinais da alegoría, que a realidade da alegoría é a súa percepción confusa. Hai un sentido, ese sentido percíbese, pero hai un misterio tamén, non? E penso que desde esa percepción da alegoría, que facendo caso a Bloch, eu non son un experto, entón non sei se facerlle caso boa idea, pois eu vou facer, sería posible comprender iso, non? É unha alegoría para a cal non hai unha chave certa. Sí, estou de acordo contigo. O que pasa que eu creo que Cunqueiro, xustamente na medida en que vai primeiro, vai camiño, empeza tratando de entender diríamos chamémoslle da esencia da verdade, ¿no? Que é o título, a traducción de Heidegger que fai Celestino Fernández de la Vega. E logo dase conta que non hai iso, é dicir, o salto que hai entre o Merlín e o Sochantre é realmente non parece o mesmo autor. É dicir, sí, podes ver determinados detalles e tal, pero realmente eu creo que non se persegue o mesmo. É dicir, o Sochantre claramente un relato de vinganza. Un relato no que, curiosamente, aparece outro asunto que ti non tratas no teu libro, que son os mortos. E os mortos que están en fole, en a luz do candil. É dicir, por tanto, os mortos aparecen aí. E eses mortos, obviamente, son os mortos. Os mortos dunha poboación que sufrira unha guerra na que houbera moitísima xente asesinada e morta en xeral, non? Entón, esa santa compaña que pervive, que son mortos vivos, que é xente que aínda non lle acabou, non acabou de vivir, non? Iso é moi importante. Entón, eu creo que a partir de aí, en fin, desde o meu punto de vista non é indubidable que Cunqueiro está escribindo sempre en clave alegórica. E en esa alegoría forma parte, diríamos, tamén a súa perspectiva do mito. El sabe que o mito é outra cousa. É dicir, é un relato que oculta un saber, diríamos, racional, baixo a forma dunha historieta máis ou menos asequible, bueno, asumible, non, polo lector normal. Entón, eu creo que esa perspectiva é central. E iso que o leva, diremos, na parte, bueno, non sei se decir final ou non, a entender o mito xa como unha especie de quebra cabezas filosófico, se queredes, non? É dicir, que debaixo desa historia, baixo da historia de Circe, pois non está Circe, está quen é Ulises? Pois obviamente Begoña Camaño vai nos decir que Ulises é outra cousa, e Penélope tamén, é dicir, entón, iso está en Cunqueiro tamén. Por iso eu falaba desas tres Cunqueiros que realmente aparecen fundidos, non? É dicir, que nos falamos dun único Cunqueiro, realmente Cunqueiro é unha chea de cousas, non? Non sei que opinas. No, así para fechar un pouco, unindo tamén co que pensaba de Begoña Camaño, se queredes podemos agora debater un pouquiño, aproveitando este tema de como interesa as letras galegas, non? Eu penso que a perspectiva que máis fácil me resulta de entender iso é A obra de Cunqueiro como un conxunto de potencialidades que despois son actualizadas en distintas autorías, non? E aí, igual que Begoña Camaño é quen actualiza esa lectura do Merlín, poderíamos pensar que a Bretaña Esmeraldina, que era unha das obras que trataba na investigación orixinal, é quen actualiza esas potencialidades da crónica do Sochantre, non? Porque é onde se vai recuperar todo ese imaginario. Pontivía aparece constantemente, a Pumariña de Pontivía en concreto reaparece, a nostalgia pola Bretaña, a Bretaña como lugar alegórico que significa Galiza e que por iso debe ser liberada, non? Entón, creo que esa maneira de entender o político máis como significado da obra, como a posibilidade de abrir un legado que leve a obra do autor cara a certos lugares, creo que podría ser unha maneira de conciliar as posturas aí. Non sei. Se lle damos a palabra a Damos a palabra. Falaron aquí os compañeiros máis dunha hora, moi ben, unha conversa moi gorentosa. Non sei se tedes algunha pregunta, curiosidade, comentario. A min resultoume interesante algo que dixo en algún momento Pablo, cando falaba, bueno, e saliu tamén noutros momentos, non? A cuestión do mito como algo que se pode decantar para distintos lugares, non? E eu creo que houve unha época, sobre todo de entreguerras, onde eso pairaba un pouco no ambiente, non? Estaba por un lado os pensadores da Revolución Conservadora Alemana, pero despois se pensamos en xente como Benjamin, como Mariátegui, xente que ven do marxismo, incluso Gramsci, aínda que non tanto polo mito, pero bueno, sí porque de pronto empezou a ter en conta o papel do ideolóxico, do cultural, como unha forza política a ter en conta. Aí se ve que de alguna maneira todo ese ambiente estaba impregnando tanto para a dereita como para a esquerda, non? Eu creo que eso tamén se ve na xeración Nós, como esa decantación do mito pode ter o sesgo de Risco frente ao sesgo de Castelao, onde se une ao mito unha vontade de acción. A vontade de acción tamén estaba no fascismo como vontade de acción, non? O que quero dicir é o manexo do mito en Cunqueiro, e se partimos da hipótese de que en boa medida iso tivo un longo percorrido en Galicia, pois a través sobre todo de Galaxia e en xeral como se acabou desenvolvendo aquí a autonomía e o sistema cultural que levou iso. Se ese recorrido ao mito xa non é tanto unha utilización ideolóxica como posideolóxica, non posideolóxica porque tamén é ideolóxica, pero xa nun tempo onde a ideoloxía non implicaba unha acción, non? O fascismo implicaba unha acción, o marxismo implicaba unha acción, o mito se usaba para a acción. Nunha época posideolóxica e, polo tanto, conformista, o mito que busca non é a acción, senón a parálise, o estático. E esta liña, digamos, que condicionou moito a cultura galega e que, bueno, se pode rastrexar ao mellor unha orixe en Cunqueiro, eso vos sabedes mellor que a min, que o tedes máis estudado, non? Pero, bueno, si se podería soster esta idea de ir ao mito non como algo que potencia a acción, non como movilizador, sino como maneira de que todo permanece igual. Eu creo que na política cultural do que foi o fraguismo, en certa forma, era iso, o mito como tranquilidade, como Galicia é o lugar onde nunca pasa nada. Sí, eu estou completamente de acordo nesa comprensión contemporánea do mito, non? Penso que quen ten moito que dicir aí é González Millán. nos artigos que ten sobre os procesos de patrimonialización, que é unha palabra que me custa moitísimo. Ten tamén García Canclini cousas interesantes, que de feito están aquí citadas. E o que ven dicir González Millán, simplificando moitísimo, non?, é que non, unha vez comeza a transición, hai un proceso de construción rápida de mitos, de patrimonios, que non son o mesmo, mas penso que neste caso poden funcionar ben, e sobre todo unha operación que vai comezar desde que o PP chega ao poder, de construir patrimonios completamente reificados, que se apropien incluso de figuras propias do adversario. Castelao é a figura máis clara, de tal maneira que queden ali pechadas como símbolos identitarios da Galiza, mas como ao mesmo tempo sexan xa irreivindicáveis, non? E penso que parte do fraguismo se entende moi ben así. Hai aínda a día de hoxe unha certa nostalgia do fraguismo, como daquelas polo menos, non? Fraga polo menos, eu penso que iso, o que fixo Fraga foi facer un traballo moi rápido de fixación de inventarios que eran necesarios, de tal maneira que cando calquera outro tipo de outros axentes puidesen chegar ao poder ou instancias de planificación cultural, xa non houvese posibilidade de mover eses mitos, non? Xa non levan acción porque están completamente fixados no chan, non? Eu penso que iría por aí. Teñen outras posibilidades os mitos a día de hoxe? Bueno, eu son escéptico, pero de maneira intuitiva, case, unha certa desconfianza. Hai, cando falabas, pensaba no proxecto este de Bogdanov, a idea de construir un deus para a Unión Soviética que fose alternativo á deidade dos protestantes, non? Unha especie de deus comunista. Bueno, hai proxectos por aí históricos que me parecen moi apaixonantes nese sentido, mais para min predomina a cautela, non? Bueno, mito é unha palabra que, a pesar de que teña esas dúas polaridades, continúo a ter moi presente en relación a como se usou e como está sendo usado hoxe en día polo fascismo, claro. Algunha pregunta ou comentario máis? No? No? Pois daquela, se vos parece. Sí, ai, non. Daquela, se vos parece, agradecemos a Manuel e a Pablo o seu diálogo, a súa participación e, se queredes unha copia do libro asinada polo autor, pois aquí vas ficar uns minutiños, non? Claro. Pois un aplauso, moitísimas grazas.